Que cambios hai con respecto ao exame das PAO de Historia da Arte do curso pasado? Son Fran Canoura, profesor de Historia da Arte no IES Salvador de Madariaga, e durante este curso vouche axudar en todo o que poida con respecto a esta materia. Os cambios son mínimos. Con respecto ao ano pasado, seguimos coa estructura de 4 preguntas obligatorias. A primeira pregunta sería de resposta única, e as outras 3 son as preguntas de elección de resposta. Con respecto á primeira pregunta, a aproximación á historia da arte, realidade, espacio e territorio, aquí volven a aparecer 4 fotografías relacionadas cos conceptos que debedes de saber. Recordade, o grupo de traballo recomenda que miremos eses 74 conceptos que veñen reflexados. Esta primeira pregunta está relacionada con eses conceptos. Aparecerán 4 fotografías que ti terás que relacionar con cada un dos conceptos que consideres. A segunda pregunta, a arte e as súas funcións ao longo da historia. Tedes que redactar un artigo divulgativo de extensión máxima 400 palabras. E esta é a primeira pregunta de elección, é dicir, teredes que escoller un tema de Renacemento e outro de Barroco, dentro dos 11 temas que aparecen nos contidos que recomenda o grupo de traballo. A terceira e cuarta pregunta son tamén preguntas de elección entre dúas obras de arte. Aquí é a arte e as súas funcións ao longo da historia. A primeira desde a antigüidade á modernidade. Aquí teredes que escoller entre dúas obras. Aí en esas preguntas son os pequenos cambios que introdujo este grupo de traballo de Historia da Arte con respecto a que, se antes tiñamos 3 preguntas, agora temos 2. A primeira pregunta se referirá á ficha técnica da obra de arte, tedes que falar de autor, estilo, cronoloxía, nome da obra. E a segunda pregunta versará unida ou unificada en unha sola pregunta sobre o contexto histórico-artístico e o análise en sí da obra de arte, é dicir, o propio comentario da obra de arte. Isto o teredes que repetir na cuarta pregunta, tamén obligatoria, de elección entre dúas opcións.